21 escritoras e escritores galegos coa máxima diversidade en canto a sexo e xeración, xénero literario e ata zona xeográfica. Homes e mozas, rapaces, señoras, da aldea, na cidade, na costa, do interior. Unha variada riqueza a través de ollos multiplicados, a través de perspectivas o suficientemente plurais. Yolanda Castaño.